Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. A maioría dos poetas teñen a sensibilidade a flor de pel e á hora de escribir plásmano na súa palabra. Pero no caso da miña amiga e admirada Charo Golmar, esa facultade apréciase tamén no agarimo co que dialoga, sendo a súa conversa un privilexio e un auténtico pracer. A lectura dos seus versos entusiásmame e para min é unha auténtica honra compartir espazo con esta dama da palabra no grupo cultural Nós, a xente do redor. Hoxe tentarei poñer voz ao seu poema No nimbar epílogo do lar, que Charo regálanos no número 15 da nosa revista. No nimbar epílogo do lar. Inmersa na luz albar dos recordos, regreso ao lar, que atesoura o tremor dos primeiros pasos, que garda o remol do maternal e fraternal abrazo. Retorno conmovida pola volátil fraxilidade dos seus muros. Percorro un campo efémero izado de estrugas mansas, alicroques, mentrastes e chuchameles. Unha cadea férrea de treixadas esbarrelou os valados que ergueron os devanceiros. A morea de pedras inzada de couselos permanece indeleble, apegada perenne do seu amor. Unha manseliña riada de acentos e afectos tempera dos alicerces. A tenrura da nai soporta os piares e cauteriza as feridas. O agarimo do pai consolida os traves que sustentan a vida. A benquerenza fraternal alza, reforza e argamasa os tabiques caídos. A brisa lene do solpor airea a trouma das arelas, peneira o ar aromas de madreselva, as andoriñas pespuntan no roivén, liñas zigzagueantes que apreixan os lembros. O trilo melodioso dos xílgaros amorica harmoniosas no corazón da tarde. Deito sobre a solaina o perfume da maceta que cose os comareiros. Estro o quinteiro con corimbos e sabugueiro. Bebo a auga melosa das fontelas que abrollan nos herbais. Arrinco os terróns que entrullan os regos. Abeiro landainas grileiras, libero feixes de abelaiñas do limiar da eira. Na lareira acendo garabullos, o lume aromatizado de loureiro esfiaña os perfís de abrétema e avivece as faíscas da memoria no nimbar epígolo do lar. Álzase un voo sincronizado de charamelas que perpetúa a aura do fogar eternamente. Grazas, Charo.